Atopar ao rei Gaspar ese o reto que teñen por diante os cativos da illa que están a participar na actividade de espías navideños. Estivemos con María Paredes, técnico da actividade, e isto foi o que nos contou. Pois o que facemos é unha trama para enganchar os meniños, dicíndolle que se pode perder o espírito navideño. Entón, os anos anteriores, pois os Reis Magos perderon os regalos, entón axudáronnos a encontralos. Este ano perdeuse Gaspar, entón os nenos teñen que, a través dunha búsqueda de xogos e así, que lle iremos dando pistas para a súa localización, intentar atopar o rei Gaspar para que poda axudar os outros dos reis pois a entregar todos os regalos. Na actividade están a participar uns 100 rapaces, segundo afirman dende a organización, cada ano mellora polas boas valoracións destes pequenos participantes. Sí. É super divertida. Nos encanta. Además, esta actividad también hace que nos esforcemos más para conseguir las cosas. Unha excelente alternativa de actividades para estes días de vacacións de Nadal nos que os pais e nais traballan. Yo quería probar porque me parecía divertido e ahora vuelvo a estar. Vou a estas actividades porque a mí me gustan moito e miña nai quere que vaya para non estar todo inverno sentada no sofá. Veño porque quero xogar a cousas e todo. Dende a illa convidan a todos aqueles que queiran converterse en axudantes de espía para atopar a súa maxestade e ademais envían unha mensaxe para todos os que estean a ver esta reportaxe. Un saludo para Canal Rías Baixas. Sen dúbida unha maneira moi alegre e entretida de pasar un chisco de ese tempo libre que os máis pequenos desfrutan durante o Nadal. Quen fora neno?